Bueno, buenos días a todos. Séptimo día de campaña electoral, tercero de los desayunos. Nos acompaña Juan Carlos Bascuas, que es candidato de Compromiso por Galicia a la presidencia da Xunta. O vindeiro 21 de outubro son as eleccións galegas, certamente, pero tamén vai a ser o momento no que nos cumpramos 5 meses. Co cal estamos nunha fase, Compromiso por Galicia me refiro, non? Co cal estamos nunha fase, pois, efectivamente, de construcción cooperativa, pero tamén estamos a demostrar que temos unha estructura organizativa o suficientemente sólida como para estar en perfecto estado operativo para estas eleccións. Cometemos erros, evidentemente, pero cometemos exactamente erros de organización que teria calquer colectivo humano que se poda ver nesta tesitura, de igual modo que se contempla que os poden cometer outras forzas políticas xa máis experimentadas e con máis longevidade na súa historia, non? Compromiso por Galicia é un proxecto e unha proposta que ten carácter propio. Hai 3 alicerces que fan parte do noso discurso e que están presentes no noso programa electoral. A saber, pois, o avance no autogoberno. Creo que é unha evidencia que se pode coligar ou correlacionar pois a calidade de vida dos galegos e galegas co feito de ter acadado cada vez máis poder no seu autogoberno. E nos entendemos que temos que avanzar nese camiño, porque máis autogoberno non simplemente responde a unha cuestión identitaria, a unha demanda nacional ou unha demanda propia dun eixo ideolóxico. Responde tamén á necesidade de mellorar a calidade de vida e o benestar dos galegos e das galegas e tamén, ao mesmo tempo, pois as capacidades para xerar riqueza e tamén, consecuentemente, xerar emprego. Entendemos que hai que esgotar o marco estatutario actual e tamén avanzar cara a unha reforma do noso estatuto e avanzar efectivamente en dispoñer de máis capacidade na toma de decisións dos problemas que nos atinxen. En segundo lugar, estaría como outro vector pois a defensa do estado de benestar e convertir os servizos sociais nun terceiro piar dese estado de benestar. Non só nos desexamos e loitaremos por garantir a natureza pública da educación e da sanidade, senón que ademais entendemos que os servizos sociais, máis nesta época de crise que estamos a vivir, pois ten que ser defendida, non? E ten que ser asumidos os servizos sociais como a calidade humana dun pobo que se preocupa polos seus precisamente no momento no que peor estamos a pasar. Nós entendemos que, efectivamente, hai que axudar máis a que máis o necesita, pero ao mesmo tempo tamén temos que exigir que pague máis que máis ten. E isto enlaza con outra cuestión que tamén é importante, aínda que non o señalaría exactamente con vector, que é darlle un xiro de 180 grados a como está a funcionar a dinámica económica no noso país. Levamos 3 anos e medio de goberno Feijóo, 9-10 meses de goberno Rajoy en Madrid, e nada ten cambiado para mellor e os poucos cambios que se teñen experimentado teñen sido para peor. Di Albert Einstein que se un persevera facendo exactamente sempre o mesmo, que non espere ningún resultado diferente. E iso é o que estamos a contemplar aquí e agora. Se sigue na mesma dinámica e nada ten mudado. Unha política de recortes é sinónimo de contracción da dinámica económica. Unha política de retallamentos é sinónimo de coartar o gasto privado. Nós entendemos que os poderes públicos deben ser protagonistas na dinamización económica. Ten que ser un principal axente que contribúa a que exista gasto e consumo entre a cidadanía, que é o motor da economía. Xa o decían os nosos maiores, non? O carto move o carto. Nós creemos que hai que virar completamente o rumo desa embarcación económica e poñelo ao servicio das persoas. Isto é, formular unha dinámica económica donde volvamos a traballar para vivir, non vivir para traballar, non? E, dende logo, pois, entender que, e isto para mí é importante, que temos que poñer a economía ao servizo das persoas. Volver a falar de pleno emprego. Canto tempo levamos sin falar de pleno emprego? Pois,
morreu o concepto en 2008 ou é que non creemos que podemos volver a esa senda? Pois de nós depende, e ademais tendo en conta que a nosos homes e mulleres foron quen de levantar economías gravemente feridas nos décadas dos 60, 70 en América Latina ou en Europa, tamén nos períodos iniciais da década dos 60, por que non imos poder facelo no noso propio país? Por que non convertir o IGAPE, que está en permanente tea de xuízo judicial, e o XES Galiza, que é a entidade de capital risco do país, nunha única entidade que poda ser o Instituto Galego de Crédito Público, e con el financiar ao pequeno empresariado, aos autónomos e aos emprendedores, dándolles a oportunidade de que inicien o seu proxecto vital e profesional. Por que non facer unha aposta polo emprendemento xuvenil, agora mesmo que temos un desemprego que roza o 46% entre os menores de 26 anos e que ademais pois se ven abocados a emigrar, non? E me quedaba por mencionar un terceiro vector, que é o da exixencia ética e o da radicalidade democrática, non? Creo que se hai algo que motive a desafección partidaria, que non política, ollo, desafección partidaria nos tempos que están a correr a día de hoxe, é pois o que se deu falazmente en alcumar como clase política. En Compromiso por Galicia non creemos na clase política, non creemos no cursum honorum que facían os romanos e que fan en Francia, por exemplo. Entendemos que a política é o servicio máis nobre que un cidadán pode prestar para a súa comunidade. Non é sinónimo de delincuencia, de choriceo ou de malbaratamento, senón todo o contrario. É o espírito de vocación aos teus iguais e poñéndote ti no rol de escoita activa, poñerte ti na vontade de resolver problemas e demandas. Eso é a política de verdade. A participación na cuestión pública, da res pública, non? Eso é o concepto que nos queremos recuperar. Vele aí que nosa organización, tanto na elaboración do seu programa, o fixera aberto á cidadanía, e tamén na elección dos seus candidatos o efectuaran unhas primarias abertas, donde demostramos que Compromiso por Galicia non é simplemente un patrimonio da súa dirección, tampouco é, mirad o que digo, patrimonio da súa militancia, nin tan siquera patrimonio dos seus simpatizantes, senón patrimonio do conxunto da cidadanía. E a exixencia ética pois pódese demostrar no feito de que nós abogamos por listas brancas, o que se acaba de aprobar non hai moito en Brasil, co que se chama ficha limpa, non? Isto é, que ningunha persoa imputada poda participar en candidaturas, non? E ademais o temos demostrado pois nese acto onde asinamos unha serie de compromisos éticos perante o notario. Non é que a nosa palabra precise ser avalada por notario, damos ya a volta a ese argumento. Estamos tan firmes e convencidos da nosa forma de actuar e na forma de entender as cousas que non nos fai falta, non duvidamos en poñelo baixo sinatura notarial, non? Non falo de pleno emprego, dixen que hai tempo que non falamos de pleno emprego, de todos modos, e certamente compre recoñecer que o contexto económico actual non contribúe moito a mirar cara a ese obxectivo, non? O que é innegable é que na dinámica económica actual de contracción do gasto e, consecuentemente, da contracción tamén do consumo privado, é dicir, das demandas, o que se está facendo é camiñar na dirección oposta á xeración de riqueza e á xeración de emprego. Bueno, pois nós o que abogamos é, evidentemente, recuperar a senda na que os poderes públicos, como acabo de mencionar, participen nesa dinamización. E como se pode facer? Primeiro, pois confiando na nosa xente. Os galegos e galegas sempre se teñen caracterizado por ser emprendedores. Antes falábamos de que con as nosas mans tiñamos levantado outras economías. Por que non imos poder facelo nas nosas? Con un plan estratégico de mocidade emprendedora, onde poderíamos facer un investimento de 70 millóns de euros en 2 anos, dando unha axuda directa de 6.000 euros para cada mozo, cada moza que queira iniciar o seu proxecto vital empresarial, e ademais dándolle outra axuda de 2.000 euros por cada posto de traballo que puderan xerar. Pero non todos serían axudas económicas, porque a xente non quere única e exclusivamente axudas económicas, quere facilidades. Unha xanela única para que unha empresa tarde un día en ser constituída. Aproveitar os parques empresariais, 103, se non recordo mal, en 315 concellos, que é unha auténtica pasada, pois podan poñerse ao dispor de quen queira empezar.
Pódense establecer invernadoiros de empresas, invernadoiros de empresas. Se poderían tamén facer actuar estas incubadoras, eran incubadoras de empresas a modo de centro de negocios, por exemplo, que se poda compartir recursos como fotocopiadores, ordenadores, impresoras, líneas telefónicas, e ademais ter un plan específico que nos denominamos Actívate orientado á muller, que, dende logo, si por algo se ten caracterizado o noso país, é precisamente por ese rol emprendedor, non? Compromiso por Galicia non é unha extensión do BNG. Pero non vou eludir a pregunta. O Compromiso por Galicia está configurada por 12 entidades diferentes, tanto desde o ámbito nacional e local, e só unha procede do BNG. Creo que é importante reseñalo, porque faise moito énfase nesa idea, e non podemos, a estas alturas, insistir nesa cuestión, basicamente porque a xente non nos pregunta de onde vimos, senón que quere saber a onde imos. E iso é no que nos preocupamos nós, de dar a coñecer nosa proposta, noso corpo de pensamento e, ademais, as solucións que lle queremos propoñer á cidadanía. E iso é o que preocupa. Nos defendemos ir avanzando, paso a paso, pé tras outro pé, no camiño do autogoberno. Nós non entendemos que este o estatuto actualmente esgotado, senón que hai que ir na dirección de ir superando o estatuto, primeiro a través da transferencia competencial e logo indo cara a unha nova reforma estatutaria. En segundo lugar, nós entendemos na participación e protagonismo dos poderes públicos a hora de ir dinamizando a economía. Non se nos pode definir como unha forza política estatalista que teña vocación de nacionalizar nada, por exemplo. E logo tamén noso discurso constructivo, amable e cooperativo. Nós non decimos que imos facerlle fronte, nin que hai que paralos. O noso discurso está orientado de forma positiva e directamente á cidadanía. Nós queremos ser a súa voz. E porque, ademais, entendemos que despois do día 21 de outubro, o que hai que formular son propostas constructivas, propostas de goberno, e, polo tanto, nos limitamos simplemente a enunciar que hai que votar a ninguén fora do goberno, sino que hai que construir. E creo que son diferencias notables e importantes. E logo, por outra banda, que nos diriximos directamente á maioría social deste país, non a un segmento social determinado, única e exclusivamente. A abstención que se pode prever de cara ao vindeiro 21 de outubro ven motivada por esa desafección, insisto, partidaria, non política. Por que fago este matiz? Porque a xente ten valores, a xente ten crenzas e ten cosmovisións solidamente edificadas. E iso é política. Esa é a verdadeira política, de verdade. Outra cuestión son formulacións partidistas, non? Ben, e a xente está farta de sota, cabalo e rei. E por eso, a mellor, se non atopa unha opción na que recollerse, pois a mellor non participa, a súa vez, nas vindeiras eleccións. Eso, ademais, paradoxalmente favorecería as forzas clásicas. A participación apostando por novas opcións, como a que representa efectivamente o Compromiso por Galicia, significaría abrir o escenario político a unha nova expectativa, a unha nova mensaxe, a novos referentes políticos e a novos xeitos de facer sentir e participar o país e política. Por lo tanto, nos vemos, ademais, que a medida que van avanzando os días, damos a coñecer as nosas propostas, a xente é moi receptiva ao novo. A toda agora, existindo prácticamente só 3 forzas políticas, as que teñen representación no Parlamento galego, o que víamos é que, cando unha persoa non apoiaba un partido político, optaba para irse directamente para a abstención. Unha persoa que apoiaba habitualmente o partido A, no momento que deixaba de facelo, íase para a abstención. Non había importantes transferencias de voto entre forzas políticas. Agora, ábrese ese escenario, ábrese esa opción. Pero a realidade é que, se non me equivoco, el indicou que había unhas liñas vermellas que Compromiso por Galicia non estaría disposta a cruzar a cambio da gobernabilidade do país. E as liñas vermellas que formulou el son exactamente as mesmas que acabo de denunciar eu. Como poderá comprender, é bastante complicado, complexo, difícil que o Partido Popular poda alcanzar a aceptar asumir esos puntos, non? Importantes. O primeiro é que somos un dos países máis lonxevos e que, ademais, a esperanza en calidade de vida, non a esperanza de vida, senón a esperanza en calidade de vida, é dicir, irse facendo maior, pero en condicións de saúde máis ou menos óptimas, son tamén
cada vez maiores, co cal tamén a longevidade pois se acrescenta, non? Bueno, pois eso ademais está moi vinculado á necesidade de desenvolvemento do interior do país, non? Bueno, pois como podemos contribuir a eso? Primeiro, pois con unha política de conciliación laboral e familiar que permita que as persoas, non só as mulleres, que as persoas que están traballando podan adicar unha parte da súa actividade pois a coidar, a atender realmente os fillos, non? Por exemplo, para empezar, queremos ampliar o permiso de maternidade ata os 6 meses e ir prolongando posteriormente tamén o de paternidade, cando menos empezando ata un mes, non? Con eso, pois polo menos, que o período de maternidade, o permiso de maternidade coincida co mínimo de lactancia habitual, non? Xa sabemos que pode ser máis, pero polo menos co mínimo recomendado polos médicos, non? Sobre o papel que nos desenvolveríamos no Parlamento galego, pois sería o da seriedade, a responsabilidade e rigor que nos caracteriza. E efectivamente sería sempre unha actitude e traballo constructivo e orientado a resolver problemas, porque a política é iso, basicamente, resolver os problemas da cidadanía galega. Primeiro, esos debates, eu alegrome de que se celebren debates neste país. Segundo, se esos debates se fan na televisión pública, financiada cos cartos de todos e todas, toda a cidadanía, isto é, tamén cos cartos dos homes e mulleres que apoian a Compromiso por Galicia e outras forzas políticas, o desexable é que todas as opinións puderan ser expresadas e, sobre todo, contrastadas, porque un debate o que debe ser non é simplemente preocuparse pola temperatura que vai facer nun salón de que core a garabata ou se vai alguén ben peiteado, sino que é darlle a oportunidade á cidadanía de que contraste propostas. E o que pudemos observar nos sucesivos debates é que non houve oportunidade, non se lle deu a oportunidade á cidadanía galega de que contrastara esas propostas. O noso desexo é que no futuro mesmo pode haber algunha lei que regule os debates para os distintos procesos electorais e que ao mesmo tempo tamén pois dé cabida ás diferentes voces que se están a abrir camiño agora mesmo no panorama político galego. Facendo un percorrido, vemos que nos expresamos sempre a nosa vocación de poder participar con Anova. Esa foi a expresión que nos efectuamos sempre e, de feito, mesmo participamos en algún tipo de actividade política conxuntamente e convidamos a Anova a que puidéramos desenvolver conxuntamente en pé de igualdade e de responsabilidade os actos do 25 de xullo. Eso non aconteceu, e non aconteceu porque non houbera vontade por parte de Compromiso por Galicia. Posteriormente, nosa militancia nos indicou que estaría disposta, a nosa vocación de participar con Anova era tan significada que estaríamos dispostos incluso a valorar a pertinencia de participar con Izquierda Unida nunha coalición como a que posteriormente se fraguou na denominación que vostede indica. A tal punto que, nese chamado a fronte ampla que fixo Xosé Manuel Beiras, chegou a decir que vetaría a quen vetase. Ben, pois eso non aconteceu. Nós nunca tivemos ocasión de falar con Izquierda Unida. Izquierda Unida dixo que non quería contar con nós e a Nova, pois, entendeu polos motivos que fosen que debían participar con Izquierda Unida. Con todo, insisto, non teño por costume eludir ningún tipo de pregunta, pero isto é pasado e agora mesmo estamos nun momento no que hai que dar respostas cara ao futuro. Despois das eleccións, o que se ten que formular Compromiso por Galicia é un congreso constituinte e a partir de aí ir avanzando. Congreso constituinte despois das eleccións. Sí, porque, visto, creo que se atinou na idea de que era máis importante primeiro responder ao inmediato e urxente, que era unha eventual convocatoria de eleccións, como así foi, e posteriormente resolver o máis necesario, que é ir configurando un congreso constituinte e, polo tanto, dar carta de natureza partidaria a Compromiso por Galicia á volta dos comicios. Creo que sería responsable intentar facer o imposible porque o noso país siga tendo instrumentos financieros propios, non? Aínda que o escenario non é nada positivo nesa dirección, non? Despois, o que sí podemos contemplar para o noso país é un escenario semellante que se produciu en Alemania non hai moito, hai aproximadamente 12, 13 anos, creo recordar, no que tamén se avanzou nunha liña de liquidación das entidades financeiras propias, non? Das caixas de aforros, ainda que ali non se chaman así, é que, co paso do tempo, derivou en que cada lander, cada territorio federado, rematou por promover directamente a constitución das súas propias entidades financeiras territoriais, non?
Ben, é un exemplo a seguir. De Alemania non só hai que aprender o malo, tamén hai que aprender o bo. E creo que aquí podemos ter unha referencia. No caso norteamericano, a cuna do capitalismo, segundo din, pois a liña de reestructuración do modelo bancario foi unha liña inversa. Aquí se vai a unha fase acumulativa, non? Reducir as caixas de aforros, bancarizalas, que os bancos xan menos, con moita máis forza, e en Estados Unidos o que se foi na dirección oposta, para garantir que se puxera o crédito en mans do consumidor, foi fragmentar entidades financeiras para que non houbera tendencias oligopolísticas, non? E eu creo que esos exemplos nos poderían valer para o camiñar futuro do sistema financiero galego.